A Concellería de Cultura da Pobra, en colaboración coa Deputación da Coruña e a Asociación Cultural Barbantia, volverá a organizar un ciclo dedicado ao escritor Vitoriano García Martí. A programación, que estará enfocada en dúas xornadas, para o venres 3 e o sábado 4 de decembro, ten como principal obxectivo a posta en valor da figura deste autor e darlle o lugar que se merece no panorama cultural galego. Para contribuir á posta en valor da vida e obra deste escritor, que ademais é fillo predilecto desta localidade, da Pobra do Caramiñal, e tamén a nosa intención é divulgar e que vaya gañando pois certo peso, non no panorama cultural galego, pero tamén no panorama cultural da Pobra do Caramiñal. Debido tamén á súa prolífica traxectoria como escritor, xornalista e tamén intelectual. Creemos que este ciclo é moi importante e darlle a visibilidade que se merece aquí no noso concello. A programación incluirá varias charlas que afondarán sobre a vida e obra do escritor, entre as que destacan a de Pastor Rodríguez Santamaría e Antonio González Millán. Aproveitarase tamén para presentar unha edición fasimilar da obra La tragedia del Caballero de Santiago, datada no ano 1925, a cargo do profesor Xesús Laíño. Os actos programados incluirán tamén unha ruada musical e unha ofrenda floral ante o busto do escritor, ubicado na praza do mesmo nome. Dende o Concello quixeron destacar tamén a colaboración do artista local Manuel Teira, autor da imaxe que ilustra este ano a cartelería.